Ola a todos e todas e benvidos a este book trailer do cómic Cinza, escrito por Manuel Cráneo. É baseado na novela Nosa Cinza de Xavier Alcalá. Nesta obra se nos falará sobre a historia de Xoán, un neno que terá que vivir enfrontado aos problemas do duro tempo no que vive, o cal sitúanos na ditadura de Franco, e pouco a pouco irá crecendo e así deixando un pouco a súa nenez atrás para avanzar cara a adolescencia nos seus anos de instituto e finalmente, cando este remate, chegar á súa adultez, separándose así polo completo da súa familia, certos seres queridos e tendo que deixar atrás certas cousas. Cabe recalcar que durante o crecimento de Xoán veremos numerosas aventuras, sucesos, etc. Os cales, pois, reflexan un pouco que podía ser a adolescencia nesa época, aínda que moitos destes sucesos identificaránse con moitos de vostedes. Para min é un libro moi interesante que fala dunha historia a cal é bastante interesante de ler tamén, acompañada de moitos debuxos, os cales pois ambientan un pouco máis a historia e danlle esa naturalidade e esas ganas de que continuemos lendo. Ademais, penso que é un libro fácil de comprender, aínda que cabe recalcar que certo léxico é un pouco difícil, pero non vai dar maior problema. Debido a isto, recomendo a case todo o público, obviamente, xa dentro dunha idade, como poden ser nós adolescentes ou xente maior, xa que é unha historia que se eres pequeno, pois podes non comprender ou incluso pode afectarche negativamente.